Continuamos neste Vigo Debate. Aquí en Televigo vamos a cambiar de asunto porque a última vez que estivera aquí con nosos protagonistas falábamos dese proxecto, de que se podería facer na antiga estación de autobuses. Pois hoxe vamos falar dun proxecto que tamén pode cambiar a cidade, que a regeneración dun ar de Samil. Xa se fixo unha primeira fase, en breve vai comenzar a segunda, xa co derribo do mítico local hosteleiro do San Remo. Quería preguntarvos, pois, aproveitando, que vos pareceu o que se fixo en primeiro lugar e se consideráis que esta é unha boa liña a seguir de cara ao futuro. A ver, Teresa, comenzamos contigo. A ti te convenceu ou non? A ver, debería convencer Serafín, que é o que máis pasea a Samil, verdad, a diario, reside ali, pero bueno, está ben. Bueno, a gente ten que empezar. Efectivamente, seguro que vai dar detalles, Serafín. A ver, a mí non me convenceu nada, absolutamente nada, esta primeira fase, que consistiu, bueno, nunha humanización do vial de Samil, que, por certo, financiou a Diputación. Bueno, a verdade é que todo foi financiación externa, porque o paseo o financiou o Goberno do Estado e a humanización a financiou a Diputación de Pontevedra. Realmente, no, Abel Caballero, sí, a ver, de 4 millóns, Abel Caballero puso 300.000 euros, se iso é chamar financiación, pero bueno, en calquera caso, eu entendo que isto non é a recuperación dun ar que a cidadanía pedía, isto é un retranqueo da praia, que ademais con estas borrascas e con estes temporais vimos o que sucedeu co Area e vimos o que sucedeu co paseo, verdad? E bueno, unha vez feito non vamos a facer como balaídos, verdad? Reforma tras reforma e inversión tras inversión, que son os nosos impostos. Entón, unha vez feita, aínda que a min non me guste, posiblemente os que compartimos esta mesa non nos convenza totalmente, está aí e, bueno, hai que continuar. Si realmente continuar as seguintes fases só vai a supor derribar os locais que temos ali, pois tampouco me parece que sea un gran avance. Eu pregúntome si realmente a vontade e o obxectivo de Abel Caballero era liberar o paseo de locais de restauración, por que mantivo o Jonathan? Non sei por que mantivo Jonathan, renovou esa concesión e queda aí ese local. Ao mellor deberíamos, é difícil que Abel Caballero acepte algunha proposta ou acepte algún convenio ou algunha suxerencia por parte de outras administracións, pero sabedes que a Xunta de Galicia ten unha proposta de chiringuitos de playa con materiais autóctonos que non teñan impacto visual e que, de alguna maneira, palíen o feísmo deste tipo de locais nas praias galegas. Ao mellor, tiñamos que ir a unha proposta deste tipo, porque cando se nos anunciou a reforma do Hotel Samil levaba unhas alturas que despois non foron tales alturas e vimos que o impacto que teóricamente non iba a ter sí que o tivo. A min a proposta realmente que me gusta sería retirar o paseo, manter as dunas como eran e retirar o paseo para a liña detrás dos Pinares. Serafín, a ver, eres un camiñante, por lo tanto, de Sí, bueno, vivo por ali, entón, pues, lóxicamente, sí que me gusta, bueno, sempre me gustou ver o mar. Un bo vicio ese. Sí, é unha costume, sin o mar parece que me falta vida, e a verdade é que paseo moito polo paseo de Samil e, bueno, e polo seu entorno todo, non? A verdade é que eu creo que perdimos unha gran oportunidade. Esta primeira fase, a final, non cumpliu as expectativas do que se pretendía, non? O que se pretendía era a recuperación dun ar e que eu saiba, incluso no proxecto do 2011 ese presentado ao Ministerio de Transición Ecolóxica, bueno, pois a previsión que tiña era que o que se iba a facer era un retranqueo de 100 metros, non? E logo se iba a facer un paseo de madeira, bueno, unha cousa parecida a como está o BAU,
que eu quero aí tamén poñer, porque parece que todos nos esquecemos, e o Vao temos así, porque hubo un concelleiro en aquel momento que era Suso Costas, concelleiro de urbanismo, que empeñouse na recuperación do Vao, era de Esquerda Galega, do PSG Esquerda Galega daquela época na que gobernaba na alcaldía, creo que Manuel Soto, non? Eso executou na Figueroa. Sí, pero bueno, O sea, foi unha cuestión de Suso BNG, Costas. No, do BNG non, foi do PSG Esquerda Galega, Suso Costas. É dicir, cada cosa no seu sitio, porque eu creo que eso tamén é importante decirlo, non? Eu creo que perdimos aí unha gran oportunidade, non? E en ese sentido, bueno, pues, non sabemos o que se vai a facer na segunda fase, esta que se acaba de anunciar agora, pero, dende logo, eu creo que de recuperar dunas, nada de nada. Decir, non podemos estar falando a natureza, as dunas eran isto, eu non sei se eso se pode, e agora podemos ver como no novo, como a propia natureza está reclamando a propia duna, non? O propio espacio natural que debería ser, non? Eu, a pregunta miña e a pregunta dos ecoloxistas, non? Que están en este momento e que son os que, bueno, pois que están aí traballando na recuperación de todos estes sistemas dunares, pois eles agora o que lle piden ao Ministerio é que deixen eso, decir, a propia natureza xa levou por diante o muro, porque a verdade é que tampouco, non sei se o fixeron adrede, porque o Concello xa tiña como previsión de que a duna se cargara todo o paseo, ou se é unha casualidade, non? En calqueira dos casos sí que sería importante que se deixara a natureza vivir, e ao final eu creo que é suficiente o paseo por atrás, que realmente non queda mal, hai que pensar que, como a toda a xente, no verán a xente disfrutou daquel paseo, eso non se pode negar, eu me topei con un montón de xente por ali, e a verdad que estaba moito máis ancho, moito máis bonito, hai unha recuperación, tamén é certo, de 25 metros, pero realmente en ningún caso o proxecto recollía o que quería, o que se pretendía recoller, que era a recuperación dunar da zona de Samil, non? E iso é a mostra, non? Estamos falando de fotografías que dicen o que ten que ser. Era unha oportunidade única, estamos falando de que, porque era complicado facelo antes, é verdad que outros alcaldes tamén tiveron intención, pero aquí se daba unha circunstancia que un alcalde que ten unha maioría absolutísima para haber feito o que quixera facer e non foi capaz de facelo. Quere decir que dentro de 10 anos non imos a ter nin paseo e tenemos que volver outra vez de novo a facer obra. Eu creo que a natureza en 10 anos se vai a comer tal e como está cambiando o sistema climático e todo eso, que en 10 anos non vai a haber tal. Pero que non se pode falar de recuperación dunar, é dicir, que hai un sardín, o que se fixo ali un sardín, donde incluso hai para sistemas de regadío metidos polo medio, non? Un sistema de regadío, dende logo, ecolóxicamente non pode estar dentro de dunas, non? Orío. Yo la verdad es que no tengo grande ¿Pero estuviste? opinión. No. No lo has visto. No lo he visto, no. No, a mí me queda lejos, sí, lo veo. A mí me queda lejos. ¿Quieres que non vayas a mí? Pues no, yo es que los veranos... Será que non ten atractivo suficiente, porque en Málaga sí que vai, En Málaga sí que vai ao paseo. Pero en Bayona, ¿no? También. En Bayona. Claro, es que yo... Porque veo o mar, porque vive en Serafín Avendaño. Claro, tamén yo vivo en veo o mar. Serafín Avendaño, tengo el mar por una rendijita y luego, pues los veranos los paso en Bayona, que es otro... Es mi lugar, es mi paraíso, es mi... Entonces, es verdad que por esa zona de Vigo, pues paseo poco. No, paso en coche alguna vez y llevo bastante tiempo, además, sin necesidad de desplazarme por allí, así que... Pero tienes que darte un paseo, hombre, sí. Sí. Merece la pena. Sí. Probablemente. Entonces tendré capacidad para tener un juicio. Bueno, aí coincides cos alcaldes. Eu creo que todos os que tivemos en Vigo deberon de pasear pouco polas poco por playas. ahí, ¿no? Pues seguramente. Pois tens que pasear máis porque topas a Serafín, topasme a min, invitamos a unha cerveza por ali, verdad? Sí. Serafín. Bueno, tú tampouco paseas moito pola playa,
Da túa familia sei que sí, pero ti non. Bueno, Xulio, a ver. Eu vou a recoller. Vamos a ver, eu creo que hai que poñer as cousas no punto no que realmente están, non? Eu vivo na Praia do Bao, Sí. prácticamente, diante da Fontaíña. Estou encantado coa regeneración das dunas do Bao. Estou encantado a tope. Por qué? Porque se pudo facer, porque había posibilidade para facer esa recuperación dunar. Na Praia do Bao había esa posibilidade e os vigueses seguro que todos estamos felices con que se fixera esa regeneración dunar na Praia do Bao. Samil, as alturas nas que estamos, pódese facer a regeneración dunar semellante? Fíxate que na propia fotografía se observa que non hai moita posibilidade, pero hai Dios mío. posibilidade de facer a mesma regeneración dunar que no Bao? Realmente non, é imposible. Está a carretera, está o hotel, felizmente está o hotel. Por certo, digo que me gusta moitísimo máis que o marmoteto que tiñamos antes. Pero é que é unha concepción absolutamente diferente. A Praia de Samil encheuse de servicios. A Praia de Samil convertiuse, sei que non vos gusta nada a expresión, pero convertiuse nunha praia prácticamente urbana. Unha praia na que os vigueses disfrutan en canto sale o primeiro rayiño de sol, este ano, por certo, tarda moito, disfrutan dende que sale o primeiro rayo de sol hasta que en outubro e novembro nos empezan as chuvias. Pero radicalmente, e enchen o paseo todos os días, Sí. prácticamente todos os E a días. playa. O paseo antigo e o paseo actual. Entón, temos que plantexarnos, lle quitamos os vigueses a praia urbán, o paseo do que disfrutan permanentemente, coa cantidade de servicios que ten esa praia que se fixo xustamente famosa pola cantidad de servicios que tiñan. Por certo, adianto que na segunda fase as piscinas retranquéanse. Ao menos haberá algunha piscina, porque é un servicio que é tamén demandado pola cidadanía. Queredes quitarlle ese paseo aos cidadáns vigueses? Nunca se quiso quitar Queredes ese paseo, quitarlles? Xulio. Pois evidentemente Pero ahora non vede explica. Había a alternativas, situación, había vede a alternativas situación. que se Non receitaron. fagades do ano que houbo cantidad de borrascas, que houbo unha climatoloxía absolutamente diferente a todos os anos anteriores. No. Non vivimos este ano, non se viviu dende fai 20, 25 anos en Vigo. 20, 25 anos. Non convirtades o feito de que a area evidentemente invadeu o paseo no momento actual, na segunda fase, non convirtades eso nun fenómeno que vai a suceder todos os anos e vai a ser absolutamente E cada vez peor. imposible de reter. Porque Primeiro, eso xa pasou con a anterioridade, Duna estáse regenerando. A Duna estáse regenerando e xa veremos como se pode ampliar. Dende logo vai a seguir crecendo tanto alto como ancho. Eso podedes ter a completa seguridade, pero é que o que non podemos é suprimir un paseo urbán por moito que nos encantara o que foi no pasado e o que é a Praia do Bao, porque o pasear ao lado do mar é algo que non lle podes quitar agora aos vigueses. Iso o que van no paseo de Samil. Prácticamente na primeira fase duplicouse o ancho da área a disfrutar, prácticamente, os 25 metros son prácticamente o doble do que existía antes. É importante esa regeneración. En a segunda fase, pois vai a ser semellante nese sentido. O Sanremo terminaba a concesión. O Jonathan, cando lle toque a terceira fase, pois xa terá rematada a súa concesión. É dicir que o que son concesións están non me dices estudiadas por que se para un renovou por determinado 25 tipo anos. de anos, Por que se renovou porque 25 vai a anos? ter porque é o fenómeno de regeneración de todos a mil, pensade no final no Río Lagares vai a ser unha auténtica revolución. Todas as instalacións deportivas van a ir
a parte do Lagares, onde está o campo do fútbol, na zona entre Navia e Samil. Vai a ir todo eso para aí, según o Plan Xeral de Ordenación Municipal. É unha auténtica revolución, pero sin quitar o que é algo que xa é propiedade dos vigueses, a praia Urbán na que disfrutan en canto hai un rayiño de sol. Eso é o fundamental. Encantaríanos volver a ter esa praia, pero é que, se o pensas ben, son uns cantos metros que se perden. Uns cantos metros. Mira, Xulio, Bueno. si estás tan convencido de esto, ¿por qué no nos sometemos a referéndum popular? Porque ti dices que os vigueses están encantados, pero aquí nunha mostra de 4 vigueses resulta que só un está encantado e os outros 3 non. Pois a mellor hai que pedirlle opinión, porque isto é unha decisión unilateral de momento, por de sorte, unha persoa que dice non así deu a e súa así. opinión. Por sorte, porque normalmente Pero ese vai non por te un dá o lado. empate. Bueno, espera. Somos maioría nesta mesa. Pero E ideolóxicamente moi dispares. O que queren a gran maioría dos cidadáns que o mosan ocupando todos os días. que Espera, sí, hombre. espera, temos que deixamos este tema porque quero tocar algo de ámbito nacional para rematar que non queda moito tempo estas, antes xa o comentaba, das eleccións que tivemos en Extremadura, en Aragón, próximamente en Castela e León, que deixaron uns resultados que moita xente quere levar a que isto sería o que pasaría no ámbito nacional pois cando se convoquen as eleccións xerais. Orío, ti como estás vendo, se crees que estas eleccións autonómicas son un reflexo que pode pasar logo ou cada territorio ten as súas circunstancias? Hombre, yo creo que cada uno tiene sus circunstancias y que extrapolar estos resultados a una consulta nacional pues es muy aventurado, ¿no? Pero es evidente que los dos cataclismos uno detrás de otro pues no solo han producido yo creo que un antes y un después en la vida política o en el desarrollo de los acontecimientos políticos en el país, sino que lo que han producido es una enorme crisis en el interior del partido que gobierna y en la cual, pues hombre, hay un señor que se ha acordado de un muerto, hay otro señor que ha dicho que si sigue el que está no votará en blanco, etcétera, etcétera, y los que están aguantando en esa situación política tan al límite, pues yo creo que han confundido y se equivocan la fidelidad con la disidencia. Entonces, eso es muy grave. A mí me parece cosas muy graves, una eso, y otra echarle la culpa a los que ya no están. Es decir, la actuación de Óscar López a mí me parece un comportamiento ético inadmisible, y la historia de que aquí no se puede decir nada que moleste al líder, a pesar de que los resultados han sido catastróficos y a pesar de que el líder ha quemado sin ningún sonrojo a varios de sus más íntimos colaboradores que forman parte del cinturón político, del cinturón de hierro político que ha tejido en su entorno, pues me parece una situación absolutamente límite. Yo me gustaría preguntarle a Pilar Alegría que si está reflexionando y meditando en la situación a la que le ha conducido su fidelidad hacia Pedro Sánchez, que de hecho tú a Aragón, sabiendo que iba a perder las elecciones. ¿Cuál es la suerte de Pilar Alegría, que hace 4 semanas o 5 semanas era ministra y estaba en la élite del gobierno? ¿Cuál es la suerte que le toca? Decía yo el otro día en mi columna, Óscar López opina de Lambán y desarrolla una opinión que es absolutamente execrable. Pero es que él no se va a quedar en Aragón. Quien va a tener que aguantar la vela en Aragón va a ser Pilar Alegría, que ha sido sacrificada como antes se sacrificó a muchos otros más. Es decir, estamos en una situación además de un dramatismo casi al final. Y entonces esto es primero es una situación, a mi juicio, irrevertible, y por otra parte además es una situación que da la impresión de que estamos ante un final de ciclo. Serafín.
A verdade é que teño que falar casi dende unha visión imparcial, aínda que non son imparcial. Eu quero deixar claro que eu non son votante do PSOE, nin vou a ser, porque o teño moi claro, xa por quen vou a votar, a día de hoxe xa sei por quen vou a votar en unhas xerais. A verdade é que as eleccións de Extremadura e Aragón nos deixan claro que marcan tendencias cara a xerais. Eu creo que iso é importante e iso sabían tanto o Partido Popular como o Partido Socialista, non? Eu creo que claramente hai dous perdedores. En estas eleccións perde o PSOE e perde o PP. E eu creo que o gañador é vos, e esa é a realidade. Eu creo que, por unha parte, el Partido Popular, que era aquel Partido Popular centro-dereita, pola presión da nova organización esa que está aumentando, que vos, bueno, pois está indo á extrema dereita, as cousas son así de claras, e iso é peligroso para o Partido Popular, porque sí é verdad que no Estado español sempre o centro a nivel das xerais, bueno, pois tuvo unha presencia importante, non? E por eso tamén, bueno, pois o PSOE tamén era un partido de centro-esquerda, donde había coincidencias PP e PSOE, e eran alternativas e se cambiaban os gobernos, e, bueno, o PSOE tamén porque tamén apreta aí a través de cando foi o 15M, cambiaron moito as cuestións no Estado español. Entón, se viu abocado a perder esa maioría que podían ter antes as dúas organizacións e ten que pactar con, bueno, pues con Sumar, con Podemos de aquela e, por suposto, cas organizacións nacionalistas que non están perdendo nada. Aquí hai que darse conta tamén de que hai dúas organizacións nacionalistas que son de dereitas, e que están en este momento con ese goberno, porque tamén, seguramente, pola incidencia de vos, porque eles non son capaces, ou polo menos foron claros na historia de que non iban a gobernar con vos, e aí se conforma unha maioría que eu creo que é verdad que está sin orzamentos, pero que está gobernando e que está quitando moitas cuestións adiante. Eu decía que non estaba de acordo contigo en unha cuestión. Primeiro, en política vale todo, porque a política foi sempre así, e en política se pode falar dos mortos. Eso, bueno, é política, e a política é verdad que nos pode gustar máis ou menos, pero eu creo que eso, e sobre todo a día de hoxe, con todo o que está saindo nos medios de comunicación, bueno, eu seguramente tampouco estaría de acordo en nomealo, pero é o que hai, non? Eu creo que o que sí é importante, hai que destacar, e o vou a decir claramente, a inteligencia de Pedro Sánchez, do presidente. É dicir, o que ti dis que sacrifica a xente, non sacrifica a xente, pero ele está reorganizando o seu partido, tanto en Aragón e en Extremadura, decir que non está mandando, ti fíxate que todos manda cuadros de moitísima importancia para estar aí facendo unha maioría. Eu creo que, inda a día de hoxe, ao final van a ter razón o CIS, e vai a ganar outra vez de novo o Partido Socialista. Vai a ser moi difícil. Seguramente nunca tuvemos un presidente de la categoría deste. Por moito que queramos poñer a Felipe González e podamos poñer a Aznar, oye, se empezamos a ver as historias dos de antes, seguramente hai moito que contar que non se contaba. Que non se Canalejas. Claro, que non se contaba. É dicir, veremos o que pasa, pero eu creo que lo está reorganizando de tal maneira que veremos todo. Que tal vai a depender do que faga de aquí ao 2027, que eu estou convencido que vai a esperar. E veremos o que é capaz. Si se collen, si toca o tema da vivenda, se sigue subindo salarios, como fixo co tema do salario mínimo, é dicir, as cuestiones sociales van a ser importantísimas. E a outra esquerda, que está a esquerda do PSOE, non vos preocupar, esa se vai a recompoñer, e senón, os nacionalistas, ao final, bueno, pois tamén estamos, e por suposto que se o PSOE está por mellorar as cuestiones e cumplir as cousas que algunhas non as cumpliu, dende logo vai a ter apoio desa esquerda nacionalista. A ver, Teruca, Xulio, para rematar. Bueno, a ver,
foi un pitonisa. Ti recordas que non sei se foi no último debate ou no penúltimo, eu dixen que, sí, pois foi no penúltimo porque era a piques de celebrarse as eleccións en Extremadura e dixen que o que realmente se examinaba nesas eleccións era Pedro Sánchez. E ti dixenche, por qué? Porque prevés que vai haber revolta interna? Dixo, o teño clarísimo. Bueno, pois o oráculo de Teruca pois cumpriuse. Está claro. Pero eso é positivo, a ver se se No, van de unha vamos a vez. ver. Isto que vai ter tendencia nas xerais, eu o teño claro. Pero a min o que me preocupa máis é esta descomposición do PSOE. Un proceso electoral realmente é un examen ao que se someten os partidos políticos e que os que examinan son a cidadanía. Está claro que a cidadanía en Extremadura dixo non queremos ningún candidato imputado, por moito que Pedro Sánchez lle deba que colocou o seu irmán, non o queremos, e foi un estrepitoso desastre. Que non quería ese En candidato Aragón, Pedro Sánchez, que non o quería. No, vamos a ver, non quería. Non digades Tense o teu turno, e non falsedades. veñas a disculpar porque estás na dinámica de ausencia de autocrítica que está afundindo o PSOE. Despois de unhas eleccións hai que facer autocrítica para resetear a ruta. Para ben, para mal, para dereito, para esquerda. Isto é o que non está facendo o PSOE. Ahora, novo debacle electoral en Aragón, entón sacamos os mortos. O sea, paréceme miserable. Miserable atacar a un presidente que contaba, que gozaba de aprobación do electorado e que non se pode defender. Para moitos españois, e eu que non son do PSOE, Lambán representaba a dignidade dun home que os principios están por riba dos intereses. E, de logo, este ataque foi moi desafortunado. Tan desafortunado que se abriron as comportas e a liorta interna está servido. Xa sabemos perfectamente como se posicionan os ministros deste goberno. Pero Pedro Sánchez, que deixou a un lado os principios, agora está deixando a un lado incluso os intereses, porque o próximo proceso electoral que vai perder novamente, que o de Castela León, o candidato xa lle dixo, non vou pola túa línea. Ti o que queres é asimilar Vox, PP, ultraderecha, son os mesmos. Dice, non vou por esa línea. E fai unha proposta o candidato do Partido Popular que dice, vamos a deixar que goberne os máis votados, o partido máis votado. Isto vai totalmente en contra dos designios de Ferraz e de Pedro Sánchez. Saberemos cal é o resultado, pero, dende logo, neste momento hai voces críticas no PSOE e hai voces críticas de moito peso. O sea, xa non é o presidente de Castella e León, é que, vamos a ver, é que Felipe González, e denostar a Felipe González desta maneira o PSOE, cando é o pai do PSOE, vamos, o presidente que máis gobernou, o sea, o fundador, é que de verdad, cuestionalo desta maneira, e incluso chegar a ese desprecio. É que non me parece nada ético. Dende logo, ninguén aproba isto. E despois ven Andalucía. En Andalucía vai ser outro debacle e outra vez posiciona a unha ministra, a vicepresidenta, que vai a levar un varapalo de garabatillo. E vos pensades que todo isto non vai a ter consecuencia? Pero a miña pregunta para Xulio é, e Galicia? E Galicia, que o PSOE está totalmente desaparecido, que no Parlamento galego non ten voz, que en Ourense fálase de que vai a desaparecer. Na provincia de Ourense solo hai un diputado do PSOE que vai cair si seguides nesta dinámica nas próximas eleccións autonómicas. A miña pregunta, Xulio, para ti é, que vai a pasar en Galicia? Como se posiciona o PSOE galego en este conflicto? O PP vai a perder a Como o maioría. resto do Partido Socialista en todas as comunidades autónomas. Como prácticamente un solo home e unha sola muller detrás de Pedro Sánchez e do Comité Federal. Os que están criticando son os de sempre, os que xa levan dende o ano, dende fan moitos anos, facendo exactamente o mesmo, comprándolle o discurso ao Partido Popular, sendo aplaudidos polo Partido Popular. Eu faríame ver, se fora Felipe González, ou se fora algún dos outros que estiveron a falar, ou o propio presidente de Castilla-La Mancha,
que cando recibes todos os piropos do Partido Popular que estás moi mal ubicado, estás moi mal ubicado. Eu, por suposto, fago unha lectura totalmente diferente do que sucedeu nesas comunidades autónomas. Eu creo que o que utilizou a esas comunidades autónomas é o señor Feijóo. O que utilizou a esas comunidades autónomas facéndoas esclavas do partido da extrema dereita neste país foi o señor Feijóo. Adiantou as eleccións tanto en Extremadura como en Aragón, teóricamente porque non tiña aprobados os presupostos, os orzamentos, para ahora depender moitísimo máis de ese partido de extrema dereita que cada vez o Partido Popular identifícase máis con el. O que utilizou a esas comunidades autónomas para ir contra o sanchismo, para facer de ese tremendo bulo amplificado polas redes sociais, esa enfermedade que se contaxa tanto a través das redes sociais con bulos e moitas máis cousas deste tipo, foi o señor Feijóo, que está nunha situación moitísimo peor en Extremadura, nunha situación moitísimo peor en Aragón, e está absolutamente servindo a estrategia do Partido Socialista, porque sabemos o que nos xogamos nunhas eleccións xerais. O que se xoga nas eleccións autonómicas é moi importante, pero é moitísimo máis o que se xoga nunhas eleccións xerais. O que está amosando o que pasa nesas comunidades autónomas e posiblemente en Castilla e León pase 3/4 do mesmo. Está a situación lanzada desa maneira, pero xa veremos que consecuencias ten eso para o Partido Popular. A xente está vendo como Partido Popular e Vox son prácticamente a mesma cousa. Cando unha feminista, que eu a considero feminista, a presidenta de Extremadura di que o feminismo dela é o mismo que o feminismo de Vox e que para botarse as mans á cabeza, por favor, Tens que terminar, Xulio, que temos que irnos. É intolerable. O que están a facer é, precisamente, abrindolle os ollos os que non están abducidos polas redes sociais para ver o que se está xogando neste país. Se está xogando a subida do salario mínimo, o traballo para a maior número de traballadores que conta este país dende fai moitísimos anos, Fai un momento se recoñecía a intelixencia de Pedro Sánchez, a intelixencia, o bo goberno, a boa xestión. Todas esas cousas se van a recoñecer. Tens que rematar. Xa veredes como isto é absoluta pedagogía para que o povo vexa o que se está xogando. Si queres, deixamos autocrítica para outro día, que hoxe non é día de estar para Xa falaremos outro día porque nos quedamos en tempo. Quedoume claro e deprímeme moitísimo que sigas nesa defensa do líder sen principios, porque vades a debate. Seguiremos outro día. As mulleres seguiremos... e todos os perxudicados neste país se están xogando moitísimo e isto vai abrir os ollos a moitos deles, a moitos. Bueno, xa veredes. Deixamos aquí. Serafín, Xulio, Origa, Teruca, un placer os catro, Moitas grazas como sempre. Hasta logo. Boa tarde a todos. Boa tarde. A vindeira semana máis Vigo Debate aquí en Televigo. Adeus.